programa ofrecido por... Pois de novo, xa estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas de Reis. Benvido, moi boa noite, señor Pérez. Boas noites e moitísimas gracias, como sempre, esta casa, que sempre está predisposta a atender os problemas e as novas que nos afectan os veciños de Caldas e da comarca. É o noso, de todas as comarcas nas que temos, lóxicamente, e nas que chegamos a dar cobertura audiovisual e señal. Empezamos por facer un pouquiño, lóxicamente vamos a falar da variante oeste, que é un problema e hai moita preocupación nos veciños de Caldas e tamén parte dos veciños de Portas que pasa por aí, pero se lle parece, empezamos e facemos un balance de xestión. Xa fai unha temporada grande que non ven por aquí vostede. O alcalde si estuvo fai uns días, fai 2 ou 3 semanas que estuvo por aquí connosco sobre a variante, pero a mí me gustaría que vostede, que está na oposición, fixera balance destos casi de 2 aniños e pico que levamos de mandato deste goberno bipartito. O Partido Popular está aí na oposición a un punto, pero que non chegou. Bueno, como nos dixemos na campaña electoral, o noso balance a nivel personal somos moi exixentes, sempre hai marxe de mellora, pero nos, o grupo municipal, incluso o partido a nivel local, estamos facendo un traballo moi importante dentro da oposición, curioso, en favor dos veciños. Nos vimos dun proceso electoral que ganamos con moitísima claridade, pero, bueno, nos quedaron apenas 60 votos de unha maioría absoluta, e iso provocou que houbera un goberno bipartito. Vivimos un pouco unha situación de esperpento. Se nos acusou en campaña electoral de que Juan Manuel Rey solo se presentaba se iba, e se nos dixo que mentíamos. Os feitos, unha vez máis, volven a dar a razón e deixan a cada quen no seu sitio. E nos encontramos cun goberno bipartito, un bigoberno, como chamamos nós, casi máis que un goberno bipartito, un bigoberno, porque hai 2 áreas de goberno moi separadas e funcionan por libre, e hai moita tensión, moitos momentos de tensión. Non está sendo unha xestión nada doada para o goberno municipal destes 2 partidos políticos, donde ainda por riba había un alcalde, Juan Manuel Rey, que estaba en salida, como dixemos desde o principio, donde os seus propios compañeros de partido estaban empuxando para que se fora, el se resistía a marcharse, o BNG no pacto de goberno lle botou un capote porque pideu unhas condicións que pedía que empezara Juan Manuel Rey como alcalde, porque casi querían aproveitar ese momento xa para na investidura que non fora Juan Manuel Rey investido, e a partir de aí vimos cunha deriva potente. É dicir, estamos observando, temos o goberno con moitas diferencias máis caro da democracia en Galicia, en Caldas, perdón. Estamos falando de que este goberno vai a costar estas dedicación exclusiva do tenente alcalde e as 3/4 partes de dedicación exclusiva dos dous, do alcalde e dun concelleiro, pois nos vai a costar ao cabo desta legislatura 600.000 euros aos caldenses, algo insólito, non? Temos que lembrar que en este momento o tenente alcalde está cobrando prácticamente 52.000 euros ao ano, máis o coste de seguridade social, etcétera, etcétera. Entón, isto é o que estamos observando. Ese é o primeiro problema que sufrimos, non? Eso está provocando unha parálisis completa, porque temos un departamento de cultura que leva o tenente alcalde do BNG, e temos uns departamentos, outros departamentos que leva a área socialista, non? Entón, non traballan nun proxecto común. É dicir, o BNG está exixindo máis partida orzamentaria para as súas áreas, en detrimento do que sea, de obras, de saneamentos, porque eso non lle toca a ele. Por lo tanto, como ten que facer a súa xestión, quere máis cartos. Iso queda acreditado, non é o que digamos nós, isto non son runruns, os feitos son clarísimos, en que non temos orzamento deste ano 25, e non sei se teremos orzamento 26. O 26 pode ser, porque é un ano preelectoral. Eu xa vaticino que este goberno non vai chegar xunto hasta as eleccións do 27, xa o vaticino porque xa pasou en Caldas. En Caldas hubo un goberno bipartito, e o entón alcalde José María Tobío expulsou do goberno ao BNG no momento que faltaban 6 meses para as eleccións municipais. Normalmente é un interés mutuo, porque un interesa lle expulsalo para que se crean que a xestión a fixo a área que se queda, e outro interese lle marchar porque así tamén dá a sensación de oposición nos últimos 6 meses, non? Pero a realidade é que os feitos irán dicindo isto que estamos o correcto, non? Entón, estamos encontrando 2 áreas moi diferentes que provocan que non hai orzamentos e que provocan que non hai un proxecto de pobo. Entre o incremento de costes de dedicación exclusivas
e outros factores adicionais, nos estamos encontrando con un concello que ten unha capacidade de inversión cero, que ven de esgotar todo o remanente de tesorería dos últimos anos, que era o aforro, por decirlo de maneira, que tiña o concello de todos estes anos, veno de gastar, eu creo que en moitos casos de mal gastar durante este último período, mediante a incorporación dese remanente de tesorería, nos quedamos prácticamente a cero, e agora observamos que a única maneira de que Caldas, con un orzamento pois, de 8 millóns de euros, prácticamente teña capacidade de investimentos reais, son cos cartos que nos aporta a Diputación. Tanto con os diferentes plan extras, co plan extra de infraestructuras deportivas e co plan máis provincia. Logo lle dedicamos. Todos estes cartos están provocando que o Concello teña algunha capacidade de inversor. Todos os saneamentos que están facendo están pagándose co plan máis provincia. As infraestructuras deportivas, as obras que se fixeron de iluminación nas cordiceiras e de reforma do pabellón van a facer con cartos da Diputación, do plan extra de infraestructuras deportivas. E a reforma urbana que tanto necesitamos, porque a verdad que o entorno da Ponte Román está en un estado absolutamente deplorable e é o camiño portugués, entón, o camiño de Santiago, esa reforma urbana vai se facer íntegramente con cartos do plan extra de Diputación, do plan extra 1 e do plan extra 2. Non? Entón, eso, un concello donde temos un montón de liortas internas, donde o PSOE estaba enfrentado, tuvemos un alcalde emérito como rei prácticamente, nos calificámoslo desde o principio así, alcalde emérito, un alcalde que figuraba pero que non tiña funcións porque os propios do PSOE o estaban empuxando, de feito marchouse e nos consta que non deixou ni siquiera, non fixo unha transición de goberno ao novo alcalde dos asuntos como estaban, en que puntos se atopaban e como tiña que resolvelos. Marchou, cerrou a porta, arrancou e foise. O que quere que busca na estantería e que os acolle. O sea, unha transición brusca que ni se faría cunha forza da oposición. O sea, eu creo que sería máis... É difícil facer unha transición tan brusca como esta. Dedique aí un minuto ao alcalde que el vai facer un aniño, non? O sea, ahora en diciembre, parece, sí, diciembre, bueno, está a punto de facer un ano Jacobo Pérez. Sí, Tamén bueno, é Pérez, aínda que... A ver, sí, nos apellidamos os dous Pérez, pero non temos nada que ver, de familia, me refero. Vamos a ver, é un alcalde novo que acaba de chegar, no personal, xa podo dicir, a nivel de relación institucional como grupo, podo dicir que a relación con el, e el que creo que tamén no personal con nós tampouco ten unha queixa, é boa, é dicir, non temos ningunha queixa, algunha veces temos roces, porque, bueno, hai veces que nos tuvo que pedir disculpas porque en algún momento puxo na boca de algún de nós cousas que nós non dixemos e rectificou, que, bueno, tamén é de agradecer, outros non rectifican, como nos pasa a veces co teniente alcalde do BNG, cando nos plenos se lle quenta a boca e despois temos que demostrarlle cas actas que non era certo o que decía, pero bueno, no personal, que ocurre? Bueno, pues nos creemos que en este momento o goberno de Caldas que temos a nivel, como se demostra en algúns temas importantes que vamos a ir tratando debullando durante este rato, eu creo que nos creemos que falta peso político dentro do partido, peso político institucional para xestionar temas moi vitales para este concello e que non andan. A mellor estamos moi preocupados por algún tema moi puntual que nos consideramos pouco relevante e temas moi importantes para o noso povo de cara ao futuro, pois están un pouco arquivados, non? Entonces, nos a veces tamén votamos de menos, en ese aspecto sí que teño que reprochar yo tamén, que temas que nós, estando na oposición, conseguimos desbloquear, e que, bueno, eso tamén me gustaría falar delo, non? Cando se decía que a Xunta de Galicia non investia en Caldas porque gobernaba o PSOE, non? Nos estamos encontrando co que o maior investimento educativo desta provincia de Pontevedra no ano 25 é que estáse realizando en Caldas, un investimento sin precedentes nunha reforma integral que está, bueno, digna de ir a vela, do Instituto de Isaac Celenis de casi 5,5 millóns de euros, unha inversión moi potente que vai a facer unha transformación completa do centro educativo e que nós é a dirección do centro. Nós, desde o Concello e a dirección do centro, desde o noso grupo e a dirección do centro, xestionamos directamente porque nadie demandou. Nós fomos quen, por exemplo, tamén de desbloquear con Augas de Galicia un convenio para facer un saneamento de casi 1.400.000 euros con Augas de Galicia para facer o saneamento de Paradela 2, Paradela 3, que son dúas fases que faltan, e Reguengo en Godos, e desbloqueámoslo nós nunha negociación directa con en aquel momento ca ministra Ethel Vázquez, porque era un compromiso asumido no seu día pola Xunta de Galicia, que estaba arquivado, retomámoslo, aprobámoslo en pleno no Concello de Caldas de Reis, e 4 anos despois están os proxectos sin presentar na Xunta de Galicia, para que se faga unha idea de que, inda que vayas a pedir a Santiago, eu, a veces, con algún conselleiro, teño que pedirlle disculpas, porque eu vou a pedir cousas para o meu povo e despois me encontro que me poñen pedra no camiño os do meu povo, é dicir, o goberno municipal. Entón teño que dicirlle, mira, eu sinto de verdad... Por que non se fai ese trámite
Bueno, pois a noso que nos están alegando 4 anos, digo, porque os proxectos foron a Augas de Galicia, auditounos e pideu unha serie de modificacións. 4 anos para facer unhas modificacións. A nós se nos bota a culpa o técnico que está facendo o traballo, que ten moito acumulación de tareas e que está retrasado. Pero 4 anos é inexplicable. Por exemplo, que a reforma do IES a Cuestilenis se asinou un convenio por parte do anterior alcalde que conlevaba unhas obrigas por parte do Concello en canto aos accesos o IES a Cuestilenis, que son da responsabilidade municipal, evidentemente. Bueno, pois o IES a Cuestilenis está moi avanzado, a obra moi avanzada, xa digo, unha obra moi complexa, está moi avanzada, con uns prexuicios mínimos de molestia, porque é unha reforma estando dando clases. Teño que agradecer o traballo do xefe territorial da Consello de Educación, porque é do profesorado, suposto. Bueno, é dos alumnos. É dos alumnos. Pero bueno, a Consellería puxo tamén o posible para que isto se minimizara. Hai aulas portátiles, externas, bueno, a verdad que hai un despliegue potente, porque habría que sumarlle o coste da obra, porque isto é un coste engadido, non? E resulta que o Concello non moveu ni un papel dos accesos ao instituto. E teño outro exemplo gravísimo, que nós xa sacamos nota de prensa e vamos a sacar máis notas de prensa porque non nos cansaremos, que é o tan necesario e urxente novo centro de saúde de Caldas de Reis, que nós fomos quen desbloquear co Sergas, porque o Concello levolle 5 anos facer a tramitación. Estamos falando do centro 15 anos. Sí, pois o equipo de goberno municipal aínda non estaba o BNG dentro do goberno, estaba na oposición, nun acordo onde nos mantuveron o marxen, dixeron que a finca ideal era aquela e decidiron eles. Bueno, dixeron, estes vanse poñer de costas porque non contamos con eles. Non, nós dixemos, gusta vos a finca? Pois tampouco nos parece mal, vai pa aí. E a partir de aí empezamos todos a xestionar por unanimidade, pero empezamos a xestionar por o tema. Levoulle 5 anos a tramitación administrativa do desarrollo urbanístico da parcela, porque estaba sin desarrollar urbanísticamente. Cando se fixo o desenrolo, 5 anos despois, preséntase nos Sergas de que acabaron a tramitación administrativa e aos 3 meses nos están chamando a min e me din, oye, a ver o que fai os Sergas para mandarnos o convenio, que levan 3 meses, porque que senón vamos ter que facer unha manifestación no pobo. Decembro do 24, perdón. Decembro do 24. Entón, nos chamamos os Sergas e dixemos, oye, mira, por favor, isto ten moita prisa, axilizámolo, chaman para firmar o convenio antes de final de ano, en aquel momento, fíjate a situación, o alcalde xa había anunciado e dimitido do seu posto, estaba o teniente alcalde en funcións en esa semana. O conselleiro tiña un oco na axenda para asinar o miércoles, convocounos e negáronse a ir porque tiña que firmar o BNG como representante do Concello. Pero vamos a ver, entón hubo que esperar para a foto a que entrara Jacobo como alcalde, e asinouse en marzo. Pois desde marzo hasta hoxe ainda non se lle fixo entrega á Xunta da nota simple do rexistro de propiedade de que a finca está libre de cargas e disponible para poder executar ali a obra. Porque falta máis tramitación administrativa, pero o Sergas xa dixo no convenio, bueno, o resto valo desenrolando mentras eu empezo a redactar o proxecto, pero entregame a finca. O primeiro tramo é que a Xunta de Galicia, no Consello da Xunta, recepcione a parcela, a partir de aí o Sergas comprometeuse a redactar o proxecto, que levará aproximadamente de redacción a adjudicación 1 ano e pico, e mentras eles construyen e arranxan os accesos. 7 ou 8 meses despois está sin entregar nada, sin mover. Preguntei ao alcalde, dixen, Jacobo, cando ides a entregar a parcela? Que isto é un escándalo. Dixen, ainda non levamos o registro da propiedade, a ver se levamos en breve, estamos técnicos moi liados, pero vamos a ver, por 3 meses queridas convocar unha manifestación e agora vos levades 9 desde que se asinou o convenio e non movedes ficha. Pero isto que hai? Entón, eu teño que chamar aos Sergas e dille, mira, disculpade, parece que non teñen tanta presa. Andamos en este punto. Entón, a situación lamentablemente é así, é dicir, eu vou seguir pedindo, eu vou seguir chamando ás portas porque son cartos por veciños. Ahora, o que pediría é que se non axudan, polo menos que non molesten. Un dos grandes problemas que ten Caldas casi históricos é o chan industrial, non? Como está esta situación? Porque además está tratando, e lógicamente o Concello está tratando de buscar salidas tanto para Adela Benil como por Vegas de Almorzar. Vegas de Almorzar e Alto do Pousadoiro, que tamén se suman aí un pouco. Cal é a visión e a información que manexa o PPI, cal é a postura que a información que temos? Caldas non ten... Caldas é un concello que a día de hoxe, despois dunha xestión de tantos anos, non ten un solo metro cuadrado, pero ni un metro cuadrado solo ordenado. É dicir, eu creo que non debe haber ningún concello en Galicia, en España, que este en esa situación. Bueno, pois Caldas non a ten, pese a que ten unha tradición de asentamento industrial moi potente, pois non a ten. Entón, temos os empresarios todos en precario. Empresarios que queren desarrollar os seus negocios, pois están indo ao polígono de Ballón,
a Vilanova, e se están indo outros polígonos, outros concellos, a Moraña, por exemplo, como pasou no seu día con Vertifil, etcétera, historias que non sei se virían para Caldas, pero habría esa posibilidade, foron a onde lle puxeron o camiño máis fácil, máis doado para dispoñer de terreno. E outras empresas da zona que están instaladas, por exemplo, en outros polígonos da comarca. Entón, iso xa é unha situación absolutamente anómala. Por lo tanto, anunciouse no 2007, en campaña electoral, maio 2007, o polígono de Paradela Bemil, Paradela Carracedo. Bemil Carracedo, vamos, Paradela... un polígono que creemos que está nunha boa ubicación, un polígono que ten un coste de execución moi elevado, porque hai un movimento de terras moi potente, e ainda por riba hai que construir un viaducto sobre a P9 complexo, que ten que ser a cargo do axente urbanizador da parcela, e onde empezou unha empresa no seu día, que foi a que presentou o polígono en 2007, que se chamaba Bruesa, que foi a concurso de acreedores, xestionando cos propietarios unha especie de permuta de metros cuadrados a cambio de darlle suelo industrial ordenado. É dicir, eles non tiñan que poñer cartos e non contribuían con metros, que lle daban a promotora. A empresa foi sogarete e desde entonces está parada, 2007. Cada vez que se arrima un proceso electoral, anúnciase que se vai empezar xa. Pero que 2007 levamos 18 anos. 18. Está exactamente igual. Eu estuve en estes días falando con algúns empresarios porque agora meteron unha ecuación a Consorcio da Zona Franca, estuvo David Regades ali en Caldas, e anunciaron que se van a retomar o programa. Bueno, nós queremos velo. Nós o que queremos, bendito sea, se Zona Franca se pon elo, bendito. Pero que poña os cartos e empecemos ca execución. Pero bueno, hai que facer todavía moitísimo traballo de base, hai que xestionar os terreos, hai que facer... Porque agora xa se pasaría dunha vía colaborativa a unha vía de adquisición. É dicir, Zona Franca non vai a querer socios no desarrollo do polígono. El vai no desenrolar e depois venderá. Pero bueno, a ver se é certo. Pero bueno, Zona Franca leva prometidos, creo que na provincia de Pontevedra, 18 polígonos. A ver se toca o noso, non? Porque está prometido de Cuntis, que tamén o quería desenrolar a Zona Franca, na comarca, varios, non? Ese é o tema. Como parece ser que Zona Franca ahora é un caixón desastre para todo, a última noticia que temos é que Regades tamén dixo que iba a haber a posibilidade de desenrolar de Veigas de Almorzar, na carretera nacional 740 hacia Vila García. Bueno, pois oye, nós somos escépticos, pero queremos velo, porque no de arriba do Pousadoiro, Regades anunciou que había un convenio, nos pedimos o convenio e era unha simple folla de compromiso, casi folla parra de compromiso de que tal. Hai quen, por suposto, vai a desenrolarse o suelo industrial, como non vai a ser, confío cegamente nelo, é a Xunta de Galicia, non? Está posto. Gracias a unha xestión, por certo, do PP de Vila García, xunto con nós, para tal. Eles din que foi a gracias a que nos empuxou a presencia de Regades. Non, ese tema estaba moi avanzado, estuvo xa a punto de executarse no seu momento, en aquel momento veio a crise financiera que hai a demanda de suelo industrial, porque había dúas empresas que demandaban suelo e pararon de demandar, e agora hai demanda, e por tanto sí creo que se vai a desenrolar. Nós tamén estamos pelexando para que sea unha solución de conxunto, para todo o suelo. Claro, unha das cousas que apuntaba o alcalde Jacobo Pérez era que digamos que con unha das propostas da variante, e agora xa entramos un pouquiño na variante e os problemas que está causando por unha cuestión de que a isto lle temos que dedicar tamén a actualidade, aínda que non nos dé tempo a analizar moito máis de xestión municipal, pero isto tamén compete. Pero cando queiras me chamas e vou, non é problema. Sí, home, sí, hai que vir con máis cada semana facemos un programa. Hai que vir con máis frecuencia, pero temos que repartirnos todo para os 30 e pico concellos nos cales damos cobertura. Entonces, unha das cousas que ten comentado e ten manifestado en antena era que a nova variante ou o novo trazado proposto polo Concello axudaría ou podería axudar a desconxestionar e poder legalizar Veigas de Almorzar. A ver, nos estamos... Entonces, entramos de cheo con isto e entramos de cheo co problema da variante e co problema da variante que fora, non sei se hai 15 ou 17 anos, feita unha proposta unilateral conxunta de as 4 forzas políticas que había daquela do Concello de Caldas e que non foi tido en conta neste verán pasado. Exactamente. Bueno, vamos a ver. Variante de Caldas. Bueno, primeiro quero agradecer o enorme traballo que están a resposta dos veciños e das plataformas, da xente que está traballando durísimo nas plataformas. Quero agradecerlo porque bueno, están sendo xente, xa digo, hombre, presentar 4.000 alegacións. Eles solos, nos presentamos 800 e o BNG presentou prácticamente 600, curiosamente o Partido Socialista en Caldas
non axudou os veciños a facer alegacións no plazo do primeiro mes, é dicir, non fixo unha alegación, modelo de alegación para que os veciños puderan asinar, o BNG sí, nós tamén, e despois, cando conseguimos, gracias á nosa alegación, porque nós fomos os únicos que creímos na alegación, como primeiro punto, unha ampliación de plazo, e unha declaración urxente, unha declaración inminente, non vamos para non liarnos, inminente de que non procedía a urxencia que había declarado o Ministerio. E, automáticamente, cando presentamos as nosas alegacións, os 15 días, o publicado no BOE, o Ministerio di, efectivamente, damos un plazo máis dun mes, e ainda por riba non teñen razón a urxencia que decae. Bueno, bendito sea, por lo tanto, as nosas alegacións aí sí que prosperaron. Entonces, eso primeiro que quero agradecer, e quero convocar a todos os veciños para o 29, sábado, ás 12 da mañán, que é unha manifestación que quero indicar unha cousa. Mira, xa te digo aquí claramente, según a información que temos nos do Ministerio, a cousa está no filo da navalla. É dicir, vou ou non vou. Se o 29 hai unha gran resposta social, eu digo che que o lunes podemos dar por paralizado esta barbaridade. O sea, pero bueno, non vamos a confiarnos, seguiremos o lunes, o martes e o mércoles pelexando hasta que teñamos unha manifestación clara. Sábado 29, ás 12 o seguinte, ás 12 da mañán. Sí, con salida desde o Hotel Sena, ¿no? Efectivamente. Na entrada de Caldas, na carretera de Villagarcía, entrada a Caldas. O tramo da Nacional 640 precisamente que se quere evitar que pase polo centro do casco urbano. Entonces, eso vai ser unha manifestación moi importante, e xa digo, temos noticias do Ministerio de que xa non están en posicións inamovibles, de que están dispostos a que, se a resposta social siguen vendo que é moi importante, arquivalo. Non ten moito xeito, non? Ningún. Entón, a ver, Caldas necesita unha variante oeste. E un alcalde que queira xestionar ten que conseguir unha variante oeste para Caldas. Unha bella demanda. Claro, nós, a diferencia de outros partidos, cando aparecemos con esta historia, nós dixemos, nós non nos movemos. Nós estamos no 2008. No 2008 plantexaban que iba por Bemil, polo norte, escollían a variante norte. Era unha barbaridade tamén. Bueno, que volven a retomala nunha das alternativas, que é a segunda que máis puntuación ten, a do norte, que pasa por Bemil. Ahora, escolleron a do centro, pero hai unha do norte que pasa por Bemil, que ten a segunda puntuación. Entón, nós en aquel momento fixos un pleno extraordinario e aprobouse por unanimidade un trazado que é o que soluciona os problemas de Caldas. Expliquei outro día a Federico Saldaña, que é o ingeniero de marcacións de carreteras de Pontevedra, cando lle fomos a levar as alegacións veciñais, que ao principio non as querían coller. Sí, que unha reunión tensa con el que comentamos o tema que o presidente o responsable ou portavoz das plataformas, o señor Panadero, sí que tuvo un... Sí, empezou sendo moi cordial, e foise enfadando el solo, e chegou un momento que acabou alterándonos a nós. Claro. Entonces, eu dixen yo ali, a máis é que yo dixen eu, non entendo porque andades facendo virguerías, é dicir, no 2008, técnicamente é factible a proposta que nos facemos, e é máis razonable. É dicir, non fai falta gastar 87 millóns de euros para fazer esta barbaridade. Por que ir en contra dos veciños? E por que propoñer unha proposta que é máis perxudicial para os veciños? Aquí hai moitas cousas que habría un día para escribir un libro do que está pasando. É dicir, vamos a ver, esta petición foi unha demanda de Juan Manuel Rey en Madrid. Eu creo que con información puntual que tiña, en este caso, Jacobo, o actual alcalde. Eles foron a Madrid para plantear o desarrollo urbanístico, o desarrollo industrial de Montemeán. Montemeán, o que chaman a zona de Vega de Almorzar, hasta Clesa, non nos lo deixan acabar de desarrollar porque din que hai que construir unha rotonda a diferente nivel sobre a nación, algo inviable. Entonces, o que fixo en aquel momento o alcalde, que pagamos os veciños todos, foi facer un estudio para non facer unha rotonda elevada, sino facer 3 rotondas a mesmo nivel e un carril de servicio lateral e unha vía pechada. E pensou que con eso Madrid o iban a desbloquear. E foi con elo a Madrid, pagamos o traballo, se fixo o traballo, foi a Madrid e denegaron. Entón, cando veu de Madrid, no pleno, preguntei, oye, que pasou? Non, mira, non o queren así. Pero bueno, xa estamos falando en Madrid e xa encontramos outra vía de solución. E ti observas que nese momento o Concello non volve a facer o Goberno Municipal non volve a facer ningún trámite e a primeira noticia que tes é que o Ministerio saca adiante o estudio da variante. Sí, pero no mes de xullo ou agosto. Sacou na campaña electoral do 23. Na campaña electoral do 23. Agora o que fixo foi presentar o resultado do estudio en xullo deste ano. Entonces, cando ti ves que se saca eso na campaña electoral do 23, dixen, mira, cal era a outra alternativa. É dicir, foi unha petición que non está mal que a fixera Juan Manuel Rey porque Caldas necesita ser unha variante oeste. Pero, tamén nos lo dixo Federico Saldaña outro día na reunión esa, antes de que se alterara, dixo, aparece cunha sorpresa, que a nós nos extrañou desde o principio, que é variante oeste de Caldas Reis e acceso ao porto de Vilagarcía.
E eu cando vexo o engadido de acceso ao Porto de Vilagarcía, dixo, pero se isto non é unha demanda nosa, non, isto nunca o pedimos. Entón, empezamos a rascar un poquinho no tema. E outro día, pois digo, pois acabas tendo información, a Federico Saldaña Engenheiro, na conversación, dille directamente dirixíndose a Jacobo, o alcalde, dille, vos veredes o que estáis facendo. Se estades presentando problemas cada o centro, a segunda puntuación e que pasaría a estar no centro na seguinte alternativa é a do norte, que era que vos non queríades no 2008. O sea, eu creo que o acceso ao Porto de Vilagarcía é un engadido, para xustificar que este estudio no 25 non dá o mesmo resultado que o estudio do 7. Se só fora a variante este de Caldas de Reis, a ver como os técnicos poden explicar que no 7 mellor era que fora por B1000 polo norte e ora no 8, no 25, o mellor é que vaya polo centro. Entón, se meto o acceso ao Porto de Vilagarcía, xa en certo modo xustifico que vaya polo centro, polo sur. Esa é o engadido para poder cambiar a puntuación dos trazados. E ese é o que levanta os veciños en contra. Claro, non o que dixemos a Federico Saldaña foi non foi falta gastar 87 millóns de euros, que non o ten, se non tendes ni para repoñer o firme, que están as estradas reventadas, como vamos facer unha obra de 87 millóns de euros? Entón, dixémoslle nos, a Xunta de Galicia nos consta, porque temos noticias, de que na seguinte legislatura, probablemente, decir, dentro de 4 anos, 5 anos, se vai a retomar, que ten que retomarse, a autovía dende o nudo de San Simón ata o nudo de Curro, que aí hubo un estudio técnico, expropiacións, estaba todo moi avanzado. Veo a crise financiera, parouse e queren retomala. A Xunta de Galicia, co presidente Alfonso Rueda, con bo criterio de que este goberno non se vai poñer a arrancar con 20 infraestructuras para non facer ninguna das 20. Van priorizando. Entón, bueno, esta está en parrilla, saldrá. Porque, entre outras cosas, a variante de Vilagarcía, que desemboca ali no Artón San Simón, como observamos, ven unha caída super pronunciada pensada nun viaducto, que é por onde iría. Bueno, entón, se construyen o nudo, se a Xunta de Galicia fai autovía desde San Simón a Curro, o acceso do Porto de Vilagarcía a P9 está solucionado. Solucionado. Claro. Vale. Eso yo dixemos el. Xomano, pero eso... Quedan unos 3 minutiños. Entón, pues, non me dá para todo. Entonces, nós o que dixemos é, remata en frente de onde está actualmente Clesa, que é o que pedimos no 2008. É unha variante blanda, non pasa por ningún núcleo poboado, non atravesa ningún núcleo poboado, non divide nin a parroquia de Santa María, nin en Portas, senón que vai por un trazado que non toca vivendas, e remata diante de Clesa. E é a rotonda natural, a circunvalación natural, porque nós temos ali prácticamente a 500 metros de salida a P9. Entón, o que hai que tamén exixir é, por fin, a liberalización da P9 entre Caldas e entre Sallar e Carracedo. Somos o único municipio con 2 entradas que ten pago. E poñer a doble entrada. E completar Curro. Completar Carracedo. Claro, poñer a doble entrada. Sinto, pero que... son cousas moi importantes e que ademais hai moita preocupación, afecta a varias das parroquias e, bueno, ese chamamento e esa... fundamental, o do 29 é fundamental. 29. Quédanos simplemente unha última aportación do que vostede queira como resumen desto, como chamamento que queira facer. Bueno, nós o que queremos é decirlle aos veciños que, bueno, que nós isto que estamos vivindo en Caldas de Reis anunciámoslo. Nos dixemos, isto non vai a mellorar. Isto, ou se pega un cambio, os veciños, que son os que teñen que facelo, pegan o cambio e tal. Faltáronos escaso un puñado de votos para pegar ese cambio, non? E ainda así, como digo, este goberno que teñamos preparado e que, bueno, nos tocou estar na oposición, porque non por ese puñado de votos, estamos traballando, os veciños non están solos, nós estamos traballando a prol dos veciños todos os días, pedíndolle en Diputación de Pontevedra, pedíndolle no Goberno da Xunta de Galicia, pedindo en donde faga falta investimentos e melloras para o noso povo. A Diputación está facendo melloras nas estradas de Diputación no noso municipio, estamos pedíndolle a todas as institucións. Estamos actuando ca responsabilidade dun goberno, pero... E o plan este vai a afectar o casco urbano, vai a cambiálo, non? Bueno, por suposto, Caldas ten que sacar o tráfico da Nacional 640 do centro do pobo. Para Caldas é un elemento fundamental para pegar un desarrollo sostible no tempo e evitar o colapso que se monta no noso pobo. Pois, por exemplo, xa sin ir máis longe, todos os lunes pola mañá xa é catastrófico. E no verán é unha locura. Entón, nós queremos a variante... Nós vamos a exigir que todo isto se pare, pero nosas alegacións son moi claras. Isto todo non ten sentido, ningunha das alternativas, ningunha se pode coller por ningún lado. Nós queremos consenso do 8
é un investimento menor, moito menor que este, moito máis razonable e moito máis sostible. Señor Pérez, moitísimas gracias por estar hoxe connosco, por contarnos e facernos estas aportacións aquí, que principalmente para os veciños de Caldas e para o resto da audiencia. E agradecemos moito e emplazamos hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite, moitísimas gracias. Boas noites, moitas gracias a esta casa e, bueno, boas noites a todos os veciños de Caldas. E o que podamos axudar, de acordo? Gracias. Gracias a todos. Nos vamos a apreciar da man dos copatrocinadores, volvemos e recibimos a Guillermo García de la Riega, que é presidente da Asociación Cultural Celso García de la Riega, e a Juan Carlos Blanco, que é investigador sobre Colón. Sobre Colón versará, digamos que a seguinte entrevista, e ademais hai que ter en conta que o vindeiro ano, no mes de maio, habrá un foro internacional para analizar e poñer de manifesto toda a documentación que hai sobre o orixen de Colón e sobre a documentación que hai relacionada con que Colón ten a orixen en Pontevedra. Non o perdan, será dentro de un instantiño, hasta ahora mismo.